Os días 27, 28 e 29 de abril, Festa da Lamprea en Arbo. Entre os actos destaca Arbo Mostra 2018, a Feira Agroindustrial e Artesanal da Bisbarra do Condado a Paradanta. A máis, o Concello organiza o sábado día 28 no restaurante Os Pirús o xantar para dar a coñecer o afamado producto por excelencia. A festa espera superar os 35.000 visitantes da pasada edición. Venres 27, sábado 28 e domingo 29 de abril, Festa da Lamprea en Arbo. Festa de Interese Turístico Nacional. Alí estará Festeiros.